E chega a Galicia un novo concepto de vivenda, as casas cápsula que se fabrican na China e se poden instalar aquí en só 3 meses. Unha empresa do Grove comezou a comercializar este tipo de construcións que ata agora parecía algo sacado dunha película, pero xa hai clientes interesados. Chegan os primeiros clientes que veñen coñecer as casas cápsula do Grove. Este é o modelo de exposición. Ten 38 metros cadrados, jacuzzi e acabados de primeira. Todas as órdenes de abrir cortinas, encender luces se poden dar por voz. Open the curtain. Esta, con todo o que ten, está sobre 85.000 euros. Se ti lle sacas cousas das que ten, é dicir, domótica, a pantalla, o proxector e tal, pode andar rondando 73, máis ou menos. As casas fabrícanse na China, hai moitos modelos. O que é a construción é exactamente igual, os precios varían porque, a ver, unhas teñen máis cristal, menos, son máis grandes, máis pequenas, pero o que é a estrutura é exactamente igual. Pode ser como vivenda, pode ser de uso turístico orientado para campings, incluso xente que teña unha parcela dentro do camping. A modo autocaravana se podría instalar. Ollo, non se poden instalar en solo rústico porque a lei proíbe calquera uso residencial, sino outros terreos se cumpre as ordenanzas. Poñela nunha finca un pouco rústica, o mellor, vivir ao aire libre, pero claro, nunha casa con todas as comodidades. Eso é o que me encandila a min bastante. O proceso é moi rápido, só 3 meses entre construción e traslado.